As Conversas da Lobeira. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides a unha nova conversa da Lobeira Today. Hoxe temos con nós a Juan dos do Rei, politólogo, traballando 10 anos en Bruselas en asuntos europeos e marítimos na ETA, European Tax Owners Association. E tamén temos con nós a María Savarís, que é xornalista, leva o vindeiro novembro para 7 anos traballando no Reino Unido e actualmente é autónoma, é dicir, é quase inmortal. Benvidos os dous ás Conversas da Lobeira. Moitas grazas por invitarnos. Moitas grazas. Primeiro de nada, non supoño que Juan xa o sabe, temos que facer as tres preguntas que non van a ningunha parte, pero que son moi importantes, porque son para romper un pouco o xeo, ainda que xa o rompemos sempre antes da conversa. Isto é, Juan dos do Rei, María Savarís, sabemos os chichos, os chicharos. A ver, empezas ti ou empezo eu? Empeza tú. Que tú eres vegetariana. A mí sí. Sí. Absolutamente, e incluso cruz. Jo, eres da élite que os come cruz tamén, porque a mí saben de pequena, moito, de pequena. Pero sí que é certo que cruz... Sí, pero dos da casa, os da casa. O sea, os de que compro no super, no, pero debullalo, sabes, e meter algún na boca. É que debullalo, decía, é que debullar xa, debullar chicharo xa é un momento de yoga, sabes, en plan, un momento zen. Sí, destes relaxing moments destes de YouTube, ¿no? Destes vídeos claro, relaxantes debullando sí. Chicharos. E ti, Juan, que? Eu, pois sí, pero tampouco que me digan a cousa do outro mundo. A ver, se botase un pouco de touciño, xamón. Ou con xamón, sí. Con moitos, pero se non, tampouco pago moito. Non é unha cousa que che tolee, va. No, pero por outra banda, é verdade que hai que comer legumes e que son baratas e que xeneran pouco carbono, entón, pois hai que... Sí. Hai que seguir os consellos do noso ministro. Diría a nosa Sandra Román, diría, come de froita. Claro, pois sí. Ben, outra das preguntas... Como? Que son máis de garabanzos que de chicharos. Eres máis de garabanzos. Sabes que hai... onde era en Galiza que lle chamaban chicharos aos garabanzos? Bueno, en francés é chichepois. Igual é por que hai unha zona, ¿eh? Unha zona de Galicia que lle chaman chícharos, que por chícharos entenden os garabanzos. E os outros chamanlle, coido que era na zona do Gabrifuentes, chamanlle, os chícharos chamanlle ervillas. Ervillas, que bonito. Sí. Outra das preguntas que adoito facer, e esta tamén non vai a ninguna parte, praia ou montaña? Que sodes máis, de praia, de mar ou de montaña? É río. É que eu non podo elixir. Como non? A mí é que... A mí gustame a praia, pero... Con moderación, pero gustame, pero tamén me gusta moito o monte, andar polo monte e tal. Especificame iso de praia con moderación. Praia con moderación é toda a tarde tirado nunha toalla... No, a mí gustame ir á praia, por exemplo, eu vou moito á praia con miña nai, no Brán. O sea, para mí ir á praia é ir con miña nai a Lanzada, que é a praia onde vamos, a pasear. O sea, no Brán. Non somos de ir á praia a estar ali estumballada. É que eu eso de estar estumballado ali queimándote no sol, non acabo de... No, nos cando vamos á playa, bueno, cando vou con miña nai, cos meus primos, que non son moi de... Eu non vou á praia cos amigos, o sea, vou con miña nai, coa familia e tal, sempre vamos a pasear. Solo vou a Lanzada, o sea, por eso digo, playa con moderación é exclusividade, eu solo vou a Lanzada a praia. Pero tú eres unha grandísima nadadora. Grandísima nadadora. A Savarís é campeona de Galicia de natación ou algo así. En que clube nadabas? Pois nadaba no Galaico, en Pontevedra. No sé. ¿Nadabas no Club Náutico de Pontevedra? Galaico. O Galaico de Pontevedra, ese calera. Sí, Galaico, porque eu coñecín o Budo de Pontevedra. O Budo. Bueno, o Budo era unha piscina, pero de aí surgiu... O Budo era antes de nacer eu, tiña que decir agora. E dicir eu, bueno, a ver... O Budo era unha piscina que había... unha piscina que hai en Pontevedra. De 12 e medio, moi pequeno. Isto é moi rocambolesco. En Pontevedra había un club, rapidamente, o Club Natación Pontevedra,
Luna Estación Pontevedra, non sei por que, non me preguntes, eu iba, empecé ali a nadar, pero despois hubo uns pais nais que se fixeron unha escisión, puxeron a mal, entonces crearon o club de natación Budo, que despois foi Galaico Budo. Entonces eu cando nadei sempre eu nadei no náutico de Narón. Hombre, mítico náutico de Narón. Eu fun a nadar a Narón moitísimas veces. Sí, pois eu nadei no náutico de Narón. Eu era o pringao que nadaba as que nadie quería cando tiña 12 pues... anos. Sí, 800, o sea, a 800, 1500, mariposa. De feito, sí, eu creo que na miña época, creo que foi por primeira vez cando as mulleres empezaron a nadar 1500, porque hasta aquelas son... Sí, nadaban 800. Inicialmente, sí. Sí, sí, sí. Agora a xente que non sabe de natación está dicindo, que carallo fan falando de natación. O sea, Juan, praia ou montaña? Eu diría montaña, pero sempre digo montaña, pero logo ao final tampouco vou moito. É un pouco, bueno, primeiro de todo, Bélxica non axuda moito porque non é que haxe montañas. As Ardenas son máis xentosas, pero son máis ben colinas e monte. Eu sempre digo da montaña, pero logo ao final vou como moito dúas ou tres veces ao ano. Tampouco é que vaya moito á praia, pero eu preferiría ir á montaña, porque unha cousa é andar de paseo, que botas todo o día, pero botar todo o día na praia, para min, non... Todo o día non va ninguén á praia. Hai quen vai. Pero vas dúas horas, tres horas, reláxome e vou para casa, pero na montaña si podo, paseas, paras de ir nun sitio, a comer algo, sigues de paseo, cariñas un can, ves cousas. Para un galego sempre importante parar nun sitio a comer algo. Claro. Dinos aquí a Jenny Dorf, vou facer un inciso, porque dinos que en Italia os garbanzos son chechi. Chechi. Es decir, sí, de verdad. Sí, sí, sí. Será a raíz todo chichero. Y dinos o Serafín Pazos que Ervilla sé como lle chaman, como se lle chaman no surleste de Galicia. Sí, sí, que de onde é o penso que é Redondela, no. Sí, sí. Bueno, no, por aí, sí. Por aí. Ben, última, xa aquí a lo loco, levamos 10 minutos e aínda non saímos das tres primeiras preguntas. Aldea, vila ou cidade? Aldea. Aldea, absoluta. Aldea de sempre. Por supuesto. Aldea e pobo, que viñan aí dun pueblo castellano, así que son de aldea e de pueblo. De pobo castellano, además. Estes pobos aí, super colapsados en torno a un pozo normalmente, non? Sí, moi pequeno, sí. E ti, Juan? Eu non podo dicir, porque eu son o típico rapaz, bueno, rapaz, eu son un home feito dereito, que de cidade, pero rapaz, que... Dame. De cidade, pero que os pais son de aldea, entón, pois, iba cada dous fin de semana iba a aldea a visitar os meus avós. Entón, os brazos pasabos enteros na aldea, entón, pois... Entón, si, tira xa aldea. De cidade. Ainda sendo de cidade, tira xa aldea. É o que che tira, claro. Non de onde é. Claro. Porque si eu miro o meu DNI, tamén sí. Por nado en Ferrol. E nunca en Ferrol vivín. Ah, pois, no meu caso, contrario. Eu nacín en Vigo, pero pon que nacín en Padrenda, no meu DNI. Ostras. Porque a miña nai se lle meteu na cabeza que tiña que ser así. Pero, a ver, é que despois os recordos así máis fantásticos que teño a miña infancia e xuventude son aldeas, son eses bravos de dous, tres meses que pasaba ali con meus avós con total liberdade. Que ben se pasaba. Moceaba ali un pouco, porque... Eu quitaba a moto, o home da miña tía, que estaba casada en... Casada cun home que non era o pai de meus primos, non? Con José. E o meu tío José quitaba a moto e como non sabía arrancar de parado, metía unha marcha e tiraba por unha costa abaixo e me daba, se soltaba un braque e arrancaba. Se arrancaba, iba a dar unha volta nela. ¡Bam, bam! Por ali abaixo tal. Pero con que idade? Pois isto podía ter eu 13 anos. Joder. Se non arrancaba, que pasaba? Digo, se non arrancaba, pois pues, había que volver con ela. E rezar para que non estuveran mirando. Unha vez colléronme, non molou. Imos ver, María, porque o xornalismo, como che dá por facerte xornalista? Había alguén na familia, teño entendido, como é? Pois non, meu irmán dirá que foi por copiarlo a él, porque meu irmán sempre... Sí, meu irmán é máis pequeno que a min, é un ano máis pequeno que a min. E sempre di que realmente estudié xornalismo por copiarlo un pouco, porque ele sí que tiña claro que quería estudiar xornalismo. Ir máis pequenos. Sí. No, pero é verdad que... A ver, eu non estudié xornalismo por vocación, tamén te vou dicir. Uh-huh.
non fun a carreira porque eu vou ser reportera de guerra. Sí, non sei. A ver, é verdade que na miña casa sempre se leu xornal, sempre, non sei. Tiña demais xornais, pero realmente, polo que estudei o xornalismo, foi un pouco por descarte. Todo, esta é a verdade. O sea, cales eran as opcións? Cales eran as outras opcións? Pois mira, eu sempre quixen estudiar o que estudiaban meus primos. Primeiro quería estudiar magisterio porque era o que se estudiaba na miña casa sempre. Entón meu pai dixome, magisterio? No. O sea, no. Ya, entón, pero era porque e despois pois hubo unha época que quixen estudiar filoloxía porque estudiaba meu primo, o sea, todo de letras. Pero sí que é verdade que hubo unha época que quixen estudiar políticas. Tamén estudiaba meu primo, pero porque me gustaba. Pero moito. Entón, o que fixen, basicamente, foi mirar todos os planos de estudios das carreiras de letras, que porque o que tiña claro que non quería estudiar unha carreira de letras, non quería estudiar dereito, eso seguro. Ben feito. Entón, quedei aí entre políticas... Non querías matarte a estudiar, di a verdade. No, porque, joder, que... E meu pai dicía, por que non estudias dereito? Eu, bueno, non lo veo. Entón, un perro cheo de abogados. Non sei, buscaba unha carreira na que estudiar un pouco de todo, non? Que, non sei. O bon que lle vexo a xornalismo o mellor é que ten moitos másters, ten moitas especializacións despois. Podes especializar en moitos tipos de xornalismo diferentes. E o que che molan son as políticas, ao final, podes facer... Sí, realmente gustábame escribir, eso sí, pero estuve entre políticas e xornalismo. E ao final decanteime por xornalismo porque me gustaba máis a carreira. O sea, a carreira en sí, despois de tela estudiado, reafírmome, a carreira de xornalismo é moi chula para facer. Sí. Se tens que pasar 4 anos estudiando, parece unha carreira super chula. Despois, o que veña despois xa, lo que venga despois xa se verá, A carreira, a precariedade ven despois. A precariedade despois, non. A miña carreira, sempre digo que eu fixe, o sea, non entrei na carreira por vocación, pero sí que me entrou a vocación facendo a carreira, porque é moi bonita. A min gustoume moito. É dicir, entroute dentro. Sí. E cambiou a miña maneira de pensar moito. E Juan, e ti, pola política, como che deu por aí, ti? Bueno, teño que dicir que primeiro estudei Dereito, Dereito Económico en Vigo, 4 anos, despois dun ano xa odiei completamente, pero claro, non son de deixar as cousas a medias, entón fixen 4 anos de Dereito. E acabaste de Dereito? Ciclo. Sí, sí, pero... Como campeón? É unha historia longa. Pero bueno, fixen Dereito Económico en Vigo porque non había ninguna cousa en Vigo que me chistase. Só había Dereito de Letras, só había Dereito ou Filoloxías. Eu non tiña ganas de estudiar Filoloxías. Non quería marchar de Vigo porque non sabía nin fritir un ovo nin nada, non coñecía ninguén por aí afora, e son así un pouco mixiricas, quedei en Vigo. Despois dun ano e medio, pois empecé a odiar Dereito, decidí marchar facer políticas a Santiago porque era o que me chistaba desde sempre, pero non quería empezar desde o principio, entón pois estudei até o cuarto ano de Dereito para pasar o cuarto ano de políticas directamente. Porque hai o... Non sei se chama... Pero, sí, bueno, para directamente de primeiro, sí, como lo decimos, do primeiro ciclo de Dereito para o segundo ciclo de Políticas. Fixen Políticas en Santiago, 2 anos, acabei Políticas, e logo falta un ano de Dereito para acabar a carreira. Pero o que non quería era voltar para casa, para Vigo, despois de estar en Santiago meu aire, sin os meus pais ni nada, pois pensei, pois agora marcho de Erasmus. Ademais, Erasmus que non te obrigan a estudar moito, que non tiñan ganas ninguna de estudar Dereito outra vez, porque xa acabaron a carreira, xa era simplemente por limpar o que tiña. E nada, pois collín Grecia, e marchei para Grecia, para acabar Dereito. Por aí ven o tema de falar grego e toda a pesca. Vale, daí viene vale. Todo. Mira ti, sí. Todo fiado, como onte, todo fiadísimo. Sí, todo fiado. Entón, é dicir, ti, María, acabas xornalismo e que faz da túa vida? Bueno, eu acabar xornalismo seguí estudiando, fixo un pouco como Juan, bueno, parecido. Estudiei 2 anos de publicidade e relacións públicas, porque me gustaba moito a parte do xornalismo corporativo e tal, entón estuve pensando en facer un máster, pero bueno, naquela época aínda eran licenciaturas, non é como agora. Entón, fixen 2 anos de publicidade porque me convalidaban a maior parte do primeiro ciclo e moitas asignaturas convalidaban. E aproveitei para marchar de Erasmus. Tamén. Fundei Erasmus a Milán.
Totalmente, o sea, non ten nada que ver facer o Erasmus en Tesalónica e facer o Erasmus en Milán. Fixen eso. Hai pique aí, hai pique, por que me estudiou menos ou como? No, digo que, a ver, Milán é unha cidade moi cara, moi a vida de Erasmus é moi diferente. Claro, o sea, claro. Sí, pasei no ben, pero non ten nada que ver. No, pero non ten nada porque que ver. Porque cando vos ides de Erasmus, cando alguén vai de Erasmus, son un inculto niso, no, eu non estudiei carreira. Entón, cando vos ides de Erasmus, ides con unha beca, a parte de ir ao estranxeiro, ides con unha beca, ou eso supón un gasto na casa, é dicir, todo no iso... No meu caso, supuxo un gasto na casa. O sea, eu a beca, o Erasmus é unha beca, pero unha beca que moi... Non cubre moi miúda. Non chega. Si, eran 200, 300 euros ao mes, unha cousa así. Sí, vale, sí, vale. Sí, a mí tiñame que axudarme os pés a pagar o piso. Vale. Mellor en Rumanía sí. Ou en Polonia, claro. Chega. Se tes unha vida humilde, pero en Grecia... Bueno, en Grecia tiven a sorte de que a comida era gratis. Entón, bueno, eu tamén tiña comida gratis na universidade. Que guai. Claro. Entón, sí. Xantábamos e ceábamos gratis, e ás veces incluso había festas con alcohol gratis, non sei onde saía o viñeiro, pero bueno, era antes da crise, entón igual... Era o viño da comida que o iban xuntando nun garrafón. No, que había ali urso... Eu creo que, sí. Eu penso que eran fondos europeos que os malgastaban. Sí. De dos sitios hai becas a maiores nalgúns sitios para vale, pero para esas becas xa van en función das notas e todo, non? Sí, tamén depende dos sitios da, por exemplo, creo que tiña compañeiras nas que as súas comunidades lles daban cartos, había como unhas becas para estudiar no estranxeiro. A Xunta creo que tamén, pero eu non podía optarlas porque non estudiaba en... Ah, claro, tamén. O sea que... No, pero a Xunta daba tarde, entón, ao final, o segundo pago recibíalo xa dos meses ou tres despois de voltar. Xa. Entón non valía para nada. E despois bueno. Había outras... Bueno, agradeces o diñeiro. Podía yo dar de volta a teus pais ou... Sí. E despois había outras comunidades autónomas que pagaban máis. E penso que Andalucía sempre foi máis excelsa que Galicia nese aspecto. Ese que as miñas compañeras vascas que eran do País Vasco, que eran de Vitoria e tal, lle daban cartiños aí o goberno vasco. Va a ver, todos os gobernos dan un pouquiño sempre. No 2010, como se aliñan os astros, non? Para que de repente no 2010 coñecerades vos por unha beca na Fundación Galiza Europa. Como se aliñan os astros aí? Porque se tenía que dar. Isto é así. Tiñase que dar. Tiñase que dar, sí. No, pero bueno, por as avarís porque insistiu moito, que senón... Non, eu insistín moito. A verdade que esa beca conseguina por insistencia. Pero, sí, nada, eu tiña ganas de que vai isto da Fundación Galiza Europa? É que non entendo, no, eu non sei o que é. Juan, explica. Eu? Pois... Venga, Juan, no coach. Esta había yo que preguntar ao Serafín. Eso creo que tuvo una explicación más polémica. Serafín también estuvo ahí. Sí, también. Deixamos ya anotada, Serafín. Podemos tener diferentes visiones, pero bueno, básicamente representación oficial de Galicia en Bruselas ante las instituciones europeas. Lo que pasa es que no una representación oficial del gobierno galego porque en aquella altura, cuando se creó, podía ser inconstitucional, pero después, al final, bueno, esto ya es jurídico, puro y duro. Miscelánea, pero básicamente sí. Es la representación de Galicia ante las instituciones europeas. Lo que pasa es que también están metidos ahí, o estaban metidos las caixas, las diputaciones. Di Serafín Pazos, no me fagades falar. No. Es que se empieza... Falaremos diso, Serafín. Non vamos falar diso. Na volta da nosa conversa, que temos pendente unha volta, falaremos diso. No, pero o bo que ten é que, bueno, entre outras cousas, pero organiza estas bolsas, entón, pois, é unha maneira de crear canteira de xente galega en Bruselas. Entón, moita xente que está traballando en asuntos europeos en Bruselas, pois, pasou por aí e formouse con esas bolsas. E que era o que facía? Para que era esa beca? A ver, eran becas diferentes. Porque a miña beca era unha... Antes non había. Eu vivín en Bruxelas dúas veces. Cando acabei publicidade, fun para Bruxelas 6 meses traballar cunha beca Leonardo, destas de prácticas. Sí. Entón, cando estaba aí, xa botara esa... Xa fixera a aplicación, digamos, o examen para esta bolsa. Pero eran bolsas solo para temas de política.
penso, que solo eran en plan, sí, para temas de política. Pero despois, anos despois, sacaron unhas para comunicación. O sea, unha persona de comunicación, unha en Santiago e outra en Bruxelas. Eu, esa foi a que eu traballei, esa, a miña bolsa, cando eu coñecín a Juana, a Fundación Galicia Europa, era para a parte de comunicación. Ande. Que basicamente, pues, facer cursos de comunicación. Pues as newsletters... E a túa, Juan? A miña era de políticas. Entón, pois, o que tiñe que facer era seguimento de políticas europeas. No meu caso eran agricultura... Uf, non recordo, agricultura, asuntos sociais, emprego, desenvolvemento, por exemplo, había que ir a certas reunións, ás veces tiña que ir en representación da Xunta, bueno, non da Xunta, sino de todas as comunidades autónomas, en vez de ir un conselleiro ou un director xeral, pois iba un bolseiro. E entón, pois, estaba ali, tomaba nota, tamén tiña que facer seguimentos de algúns proxectos. Sí, que paxaros. A verdade que o paxe moi ben, descubrí moito e aprendí moitísimo. Digo, estános quedando uns 23 minutos moi técnicos. Entón, María, que é o máis noxento que comiche no Reino Unido? Que dixache, Dios, que non sei se comelo, e comichelo desto que, destas cousas que se comen por vergonza, sabes, que chas dan todos ilusionados. Non creo que comera nada. Non probaxe o haggis este, o pastel. Bueno, si, sí, o haggis probei, no, porque eu vivín en Edimburgo. Vale, en Edimburgo. Non é o pastel este que está feito con... Pero está boísimo. Pero é ese, non? O sea, bueno, teño que dicir que eu non o probei. Cando viñeron meus pais verme, meu pai pediu uno. E dixen, a ver, déxame probar. Xa que pediches ti, non vai a ser que... E probei, non? E dixen, a ver, leva tantas... Leva moita... Moita especiada. Si, sí, está moi especiada, entonces ao final, pues, está rico. Claro, eu cando escoitei o que era, dixen, a ver, eu cousas noxentas non comín. O que pasa é que eu non soporto o picante. O picante é aquí, póñome de mala leche, cada vez que pido unha cousa que, non sei, que dís, isto non pode levar picante. Como vai levar picante isto? Entón, mételo na boca e pica a Dios. Entón, dís... Teñe que poñer, vamos a exixir na Unión Europea, bueno, ahora na Unión Europea non se pode exixir nada, pero vamos a exixirlle ao goberno do Reino Unido que poña hot free, para... No, para a ver, nos restaurantes, María, que... nos restaurantes allí poñen aí fan uns dibuixiños así co pemento, co chili e tal, pa tres, dous, un, pero había veces que hai veces que non poñen nada e tú vas, imagínate que tes un plato de arroz blanco diante e dis, isto é inofensivo, isto non pode picar. Pues pica. Mételo na boca e pica, e dis, pero por qué? O sea, por qué? Pica e máis cousas, seguramente que sabe a mil ervas máis. Sí, eso sí, as cousas, claro. O sea, ao final perdes un pouco. Eu no meu anterior traballo había unha cociñeira e, claro, facía... Mira, unha vez fixe unhas sardiñas que dixe, unhas comer solo por curiosidade. Mira, sí, eso é. Esa é a cosa máis noxenta que comín. Esa. Sí. Esa, sí. Dixen, va, vamos probar, a ver que tal saben estas sardiñas. E de... Que era plástico, o sea, non sei onde estarían esas sardiñas e congeladas e sabe Dios o que. Igual eran destas que compran para as tendas de mobles e todo isto, non? Que poñen ali as cociñas e tal de plástico. Horror. Mira, eso foi eso, a cousa máis noxenta que comí. Juan, díxome un paxariño que che preguntara que de que eras más, si de grelos ou de coles de Bruxelas. Nunca probei as coles de Bruxelas. Que dis? Nunca as probei, nin na casa, bueno, na casa en Galicia, nin en Bruxelas. Aquí comense moito. Ademais, cheira mal, non sei. Bueno, como todas as crucíferas cando as coces, Sí. Porque a coliflor. Sí, o repolo. A coliflor igual é porque xa estou afeito, pero non... A mí, sabes que me pasa coas coles de Bruxelas? Que me reventan o estómago cos gases, tío. É dicirme, de repente fan, non sei que me pasa, pero eu comía moitas, porque en Holanda había moitas en cru, sabes? Non viñan como se está estilando en Galiza, que é conxeladas ou xa preparadas, tal, en conserva ou tal. Non, ali vendíanas en cru para cocelas ti. E eu cocías, tal, e logo salteabas e reventaban o estómago, tío. É dicir, non podía comer coles de Bruxelas porque, e gustanme, pero non podía comelas porque me reventaban o estómago, é dicir, inflaba como un peixe globo. Igual. Teño que dicir que a min pasa
A mí pásame eso con chícharos, pero no quería decir al principio porque no quería quedarse de... Pero a mí pásame, a pesar de que me gustan moitos chícharos, pásame exactamente eso. Que teño dolores de iba a dicir, pero no dicen porque non quería quedar así de... Boicotear a charla, a conversa. Iba a parecer que empezabas de no, María. Sí, en plan... Dicíades a xente de Nos Diario, porque a esa cheguei, a esa entrevista cheguei, que compartíades intereses, viaxes e tamén celtismo. A música... Tamén, María. No. ¿Compartes gustos musicais con Juan? No. No, no. Porque ti de que eres máis? ¿Qué música che tira máis? Toda menos a que lle gusta a Juan. Vale. Juan, claro, ¿qué música che gusta? Pienso que estás falando con moitos presuizos. Porque no, no. A ver. Ahora es, falando as baladas dos Scorpions. Que sí, ejemplo, que sí. No, hombre, os Scorpions sí que me gusta. A ver, claro. Pero que tú te vas ahí al extremo, chaval. Claro, que pensa que eso me gusta, que hay grupos de super metal satánico. Estoy exagerando. A mí no, pero, o sea, respeto. Yo respeto. Claro, o sea, no... Pero cando vamos de viaxe, Juan moitas veces, pon, o sea, levántase cos cascos postos a tanto volume que en plan para escoitar aí, para irse arriba, e que escoitamos os de fora, digo, pero non lle, pero como somos os heavies. Porque sí, me dá enerxía, sí. Estás aí pola mañá, pois pues, ademais, cando viaxamos eu non podo escoitar a miña música. Entón, claro. Pois pues, necesito uns 5 ou 10 minutos de música, enerxía e claro, a min non me gusta un pouco. A min gusta claro, meu rock, pero heavy non. Pero, vale. No, o sea, teño que dicir que desde que facemos o podcast que metemos moitas cancións así, pues, oye, o sea, escoito casi. sen, con, bien. O sea, no, estás collendo o gusto, estás bueno. Collendo o gusto. Bueno, gusto non sei, pero vamos, que non... non hay desprezo. Que abrir o abano. Juan, cal é a túa música favorita? Tipo, pues, un tipo ou un grupo. Es que gustame un pouco de todo dentro do que o heavy metal, a que últimamente non estou escoitando tanto, estou escoitando cosas rarísimas, tipo atmosférico, o sea, esa música que escoitas atmosférica pa ler ou así. Sí. O incluso do Vangelis e cosas así, pero bueno, pensaba que atmosférica yo... era un grupo heavy. Oye, no, atmosférico tamén pode ser. Vangelis son palabras mayores, metal. Claro, joder. Xa, pero Vangelis. Pode ser tamén black metal atmosférico, que tamén está moi ben, pero normalmente o que escoito pois son un pouco de progresivo, o sea, xa heavy metal progresivo, power ou incluso black metal, que un pouco de todo, depende do día. Últimamente, a verdade é que últimamente cada vez vome máis os extremos, non sei por qué. Uh-huh. O sea, por ser máis bello, pois cada vez gustame máis ruidoso. E que iso do celtismo? Que compartides celtismo? Porque somos do Celta, entendo. Ah, é dicir, ti eres de Pontevedra e eres do Celta. Bueno, eu non son de Pontevedra. Son casi de Pontevedra. Eu son do Concello de Meis. Do medio errande. Son do Concello de Meis, o sea, a miña aldea é Zacande, son do Concello de Meis. O sea, eu fun ao cole en Pontevedra, pero non son de Pontevedra. Pero na miña zona, casi todo o mundo do Celta. Na zona do Salnés, o equipo mayoritario o Celta. Hay algún desviado, algún temos por aí algún desviado Depor, pero no, pero eu dicía pola rivalidade que hai Celta Pontevedra. Sí, sí, pero sí que é verdad que en Pontevedra cidade sí que existe, que eu son de Pontevedra, que a mí o Pontevedra gustame, a tope. Hombre, claro, Pontevedra, que lle vaya ben. Que fun, teño ido a pasar un moito e tal. O Escal Cale a verdadeira historia fundacional do primeiro podcast sobre minorías europeas. Sabáis que tú eres a raíz. Pois, hai... Uy, perdimos pues, a Juan. Bueno, anda por aí. Conta, María. Ahora volvemos. Pues, corrose un día, así. O sea, estaba vendo realmente, sempre conto mesmo, pero é verdad, estaba vendo nas noticias o tema este de Nagorno-Karabaj. Entonces empecé, dixe, eu teño que falar con Juan para que me explique ben todo isto, porque todo este conflicto, porque claro, Juan é meu... Dixen unha vez que era o meu Google para estas cousas, entonces eu, cando teño alguna dúbida, pues pregúntolle a Juan de temas así, de etnias, conflictos e tal. Entonces estaba vendo... A ver, é verdad que estabas en traballo, porque estaba, era, non sei cando se me ocorreu, pues, igual despois do verán do 2020. Outubro do 2020, coido que foi.
que cando empezamos a, o sea, empezámoslo a facer, sí. Xa non me lembro, en xaneiro ou así. Sí. En outubro sí, pero... empezaste coa idea, ¿no? Sí, sí, por aí, despois do verán, sí, sí. Outubro. Sí, sí, en outubro, xusto. Pero xa tiña idea, o sea, eu durante o confinamento, pois pues, como supoño que moita xente quería facer moitas cousas, vou facer non sei que, vou pintar, vou ta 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 ta. Entonces, TikToks. TikToks no, ves? Por aí non me deu. Pero por esas cousas non me dá. Mal. Entonces, pois, pues, no. O do podcast, pues, estaba aí vivindo un pouco así un momento de, non sei, todo o mundo, escoitaba moito o Té con Gotas e tal, como gusta. E nada, entonces comentei, oi Juan, que te parecería se facemos un podcast, non sei que, non sei quanto? Entonces, pois pues, Juan xa, vamos. Encantada la vida. Sí, sí, Juan flipouse, vamos. Como flipáchete, Juan, que pasou, güey? Bueno, sí, pues, sí. No, pensei, grandísima idea tal e cual, creo que fixen como tres guións. No, sí, pero además es que... Sin haber podcast, ya había tres guiones feitos, nosotros mejor no teníamos ni micrófono, ni sabíamos cómo grabar ni nada, pero bueno, ya estaba feito los guiones para... Sí, sí, empezó a hacer guiones como... Yo decía, hasta me agobié, yo dije, mira, Juan, un día mandé un mensaje, dije, mira, Juan, tío, vas a tener que relajar un poco porque, ¿sabes? Es que hasta poco me agobié, yo agobié. Sí, tío, porque dije, joder, a ver si ahora... Vale que no teño, o sea, estabas en traballar e tal, pero dixen, pero tengo unha vida, sabes? En plan, claro. No, pero moi guai. O sea, enseguida... Tivemos problemas porque queríamos gravar, pero como a Sabarís vive nunha zona rural galega, pois pues, o wifi que ten ali non era gran cousa. Claro. Entón, claro, tivemos entonces, después... hasta que voltase para Londres. O sea, hai wifi como a xente. Íbamos a gravar antes de nada. Porque ti estabas en Galiza cando foi a pandemia, María. No. Cando empezou todo isto, estaba aquí cando eu estuve aquí todo o tempo, pero a idea foi gravalo, queríamos gravalo antes do Nadal. ¿No? O algo así era. Sí, pero, durante o Nadal, pero non podíamos gravar porque no entre unha, non tiñamos micros, pero bueno, tiñamos estos que apañaban. Pero claro. Iba fatal, o sea, non había maneira de conectar ben ao tema. Fatal, non entre que agora puxeron fibra no rural, menos mal. Pero antes era... Sorte tedes nese rural. Sí. No porque rural, que, non puxeron nada. Temos moita sorte porque vivimos nun rural, como digo, privilexiado, porque, bueno, o Salnés, claro. Como está cerca de San Genjo e esas cosas, pues nos ponen la fibra, sabes? entonces, pues, puxeron a fibra este ano, hai dous meses. Menos mal, pero... Oh, pues que sorte, tío. Xa quixera eu fibra. Se fago que fago sin ter unha conexión potente na Lobeira, non quero pensar se tuvera fibra na Lobeira. Home, pues, nos, é que a mes non se escoitaba ben. Tiamos, a ver, éramos moi ignorantes. Realmente, Sí. Eu, a min que me axudou foron os de Té con Gotas, que lles preguntei... Os de Pod Galego. Pero a quen lle preguntei... Asistencia técnica. Pod Galego, isto é un podcast en galego, se estades escoitando isto na súa versión de podcast, que non sei cando sairá, podgalego.agora.gal é a comunidade que engloba a todos os podcasts en galego. E fago sin mirar, porque como é un podcast, solo escoito, non sabes? Sí. Entón... Sí, e axuda moito cando estás comezando. Sí que moi... A min gustoume e gústame moito a comunidade de Podgalego porque é moi moi doado pedir axuda, que che bote unha má, sabes? A min, o sea, eu os problemas, pero se che digo, o noso problema maior era para gravar e tal, aí pregunteille aos de Té con Gotas. E digo, e por que, entón, o por que as minorías lingüísticas, étnicas e religiosas foi por, xusto porque iso era o que lle preguntabas a Juan e diso queríades que fora ou xurdeu despois? No, sempre. O sea, sempre. Que non pensei outras opcións, porque como o tema foi polo de Nagorno-Karabaj, entonces, o sea, o meu razonamiento foi o seguinte. Se vou chamar a Juan para que me explique isto, pues gravámolo e que se lo cuente a todo o mundo, o sea, entre os dous, porque Juan fai moito isto, cando andamos de viaxe, pues sempre vai contando, normalmente eu conduzo, él vai contando pues cousas, mira, pues aquí viven non sei que, estos eran, levan aquí non sei cantos anos, son unha etnia, non sei que, espanto. Entonces, o sea, non tuven outras opcións para facer o podcast. É como levar, ir con Juan entón de viaxe polos Balcáns e por aí, é como levar un audioguía, ¿no? Sí. Vas lle dando numerico. De feito, parecelle fatal que leves guías.
Es que me ofendeu. Indigna. Ofendeu-me que compraras aquella guía cuando fuéramos a Grecia de dos años que apareció chumas. Pero las guías son eu. ¿Qué me compras una guía? Claro, pero... Indignadísimo. Mal, mal, Juan. Lévalo mal, iso. Que cheje ahí con miña guía de Grecia, él. Pero, ¿a dónde va esta señora? Para mí es como si cheven a alguien a Ferrolterra con una guía. Digo, joder, tú pregunta chile, ya sabes todo. Juan, víchele a llegar con la guía y dice a chile, señora, ¿quiere bolsa? Total. Púyeme cara de... Pero bueno, pero este, pero esto que ¿qué? Es esta falta de respeto, hombre. Qué bon. Mirad una cosa. ¿Qué tivo que ver, Juan? ¿Qué tivo que ver un tal, un profesor de Xeografía Social de Newcastle de nome Alistair Bonnet co podcast? Está un poco perdido. Pois, estabas bueno, flipando, primero de todo, estabas dicindo, o libro, Dios, me ha preguntado. Sí, sí, sí. No, o libro chamou a atención que xa o teño na miña lista de posibles compras. Está moi ben, pero en galego é fora do mapa. En nos para non copiar o nome completamente, sí. Claro. É fora de mapa. Estábamos pensando en diferentes nomes para o podcast, sí. Non se nos ocurría nada. Eu tiña pensado países e paisanos, pero claro, non era paisaxes. Creo que era paisaxes e paisanos. Países e paisanos. Pero claro, paisanos son masculino, entón non... Gústame máis fora de mapa. Países e paisanos e paisanas, non queda ben. Entón, no, pues, estaba lendo ese libro, mirei para o que tiña enfrente e dixo, hostia, fora de mapa, pois sona ben. E aí quedou o tema. Así de simple. E o libro está moi ben, é moi divertido e moi interesante. Recomendo a todo o mundo. Ten boa pinta. Editorial Rinoceronte. Sí, ten moi boa pinta o libro. Eu estive mirando así un pouco de información, mesmo sobre el, sobre o escritor e tal, e tivome moi boa pinta o que fai. Canto tempo de media adicades a preparación dos programas, despois dos tres primeiros que preparou Juan así dunha sentada? Canto tempo de media vos consume? Non sei canto... A ver, é que facemos... Obviamente grabámoslo xuntos, pero despois, eu, por exemplo, o proceso de facer o podcast, Juan primeiro busca, sobre todo é o que busca información, e fai como un bruto, fai como un guión bruto, e despois eu repaso, o sea, despois miramos o guión entre os dous para, pues, non sei, obviamente non podemos poñernos a ler. Obviamente é un, o sea, a ver, este podcast non é un podcast no que te podes sentar a esbardallar, porque hai moitos datos, moita historia. No, claro, no. Ese podcast non é este podcast. É diferente. É máis técnico, é máis preparado. Entendo que preparades os guións. Entón, claro. Sobre canto tempo, Juan, lle botades? Porque entendo que claro, ir de sobre a marcha, ¿no? Depende do que chames tempo, porque para min ler un libro sobre esta materia non é preparar o podcast, é divertirme, pasar claro. O tempo. Claro, pero dicir que eso xa sea un traballo... De normal xa fai eso. O sea, sí, claro, pero... Xa facía de normal. Pero o sea, a pregunta ben, unha cousa é ler o libro e outra cousa é, mentras vas lendo o libro, ir tomando apuntes, é dicir... Sempre facías iso antes do podcast ou dende o podcast faz iso ou non? Non, pero xa eu normalmente o que fago é para escribir os guións, eu pois penso, vamos falar, eu que sei, de Hungría, por exemplo, pensar todo o que sei de Hungría, polo sin unha estrutura cronolóxica, despois que xa sei eu, máis ou menos, e despois vou buscando datos que vayan complementando o que xa sei eu, de vez en cando topas cousas así curiosas, por exemplo... A dos do Reipedia. Sí, tal cual. Pero que da igual polo que lle preguntes. Vais a saber dicir cousas a mes con datos que dis, pero a ver... Pero son unha capacidade... Quen retén esta información? Pois pues, xente último, como a Juan. Totalmente. Neste último do Subtirol, por exemplo, non sabía o tema este dos... como se chamaba? Esqueceuseme. Esta secta religiosa que acabaron en Dakota. Huitas, Uluitas, o Huilitas, o... Uluitas. Que non publicamos aí uns días. Os dos carros. No, sí, son dos estilo. Non son amigos. Sí, Uluitas, creo que... Pero sí, falamos deles neste último episodio, pero iso non o sabía. A verdade é que último episodio, o último episodio, ahora berrádeme, porque o último episodio aínda non empecé. Estou a punto de acabar o de Macedonia. Bueno.
Este mes a vida é a que é, a vida é a que é, non hai pa máis. Perdonámoste, perdonámoste. Pois pues quedou enorme redondo este último, eh? Sí. Eu creo que, a ver, que nos quedou bastante ben. Non, non, escoidarei, no que pasa que últimamente, claro, a miña realidade mudou un pouco. Eu cambiei de choio aquí en Madrid, entón, onde iba antes no bus, eu só, e voltaba camiñando hora e media, eu só, entón tiña un montón, 2 horas, máis todo o que botaba na oficina, escoitando podcast, porque na oficina tamén estaba eu só. Agora estou nunha oficina con máis xente, xa non podo poñer os podcasts, vou e veño camiñando do choio con un compañeiro, entón xa non podo levar podcasts, e viaxo con ese compañeiro no coche, polo cal tampouco teño 6 horas de escoita de podcast, que era polo que eu escoitaba tantos podcasts antes. Agora xa non escoito tantos. Nada, pois ves o fío do Twitter e xa aceptaros un pouco. No, home, tento escoitalos, pero claro, en momentos que o mellor estou caminando... Que hai moitos podcasts. A mí tamén pasou unha cosa do estilo. Sí, sí. Entón, que fai que a zona dos Balcáns, Juan, se convirta, no, sexa de repente, o sea, sexa a vosa zona favorita? Porque mencionades moitas veces iso de, a ver, esta é unha das miñas zonas favoritas, tal. E mesmo cando tocades outros paus, dicides, decidimos tocar este pau porque por non ir sempre á zona que máis nos gusta, non? Que fai dos Balcáns que se convirta niso? Para cada un ten un significado, supoño. Juan, claro. Dille ti. Eu, por exemplo, xa vive na capital de Macedonia, da Macedonia Historia, que é Tesalónica. Pues, vivín ali un ano, pasei, digamos, o mellor ano da miña vida, entón xa collín cariño. Ademais, é unha zona na que hai moita diversidade étnica, religiosa, lingüística, na que houve grandes dramas e conflictos, non son nos últimos 30 anos, non son as guerras balcánicas dos últimos 30 anos, sino todo o século XX foi bastante dramático ali. Ou aquí, máis ben, porque estou en Tirana, en Albania, agora neste momento. Iso, dende Tirana. E ti, María, onde estás? En Londres? Sí, estou en Londres. É dicir, temos un triángulo agora mesmo, Madrid, Londres, Tirana. Manda cara. Tal cual. E onte Trento, Carballo, Madrid. Está aí, a Lobeira Today on the World. International. International Broadcast. Por que hai tantos conflitos ao longo do século XX, sobre todo, por que houbo tantos conflitos nesa zona dos Balcáns? Que caldo de cultivo hai aí? Para dicir, pois, isto é unha pregunta moi técnica, non? A decadencia dos imperios, o otomano e o austro-húngaro, a potencia do imperio ruso, cando existía pois a Unión Soviética, ao surdimento dos nacionalismos étnicos. Claro, porque aí había, musulmáns, non? Había musulmáns, había... cristianos, había... católicos. Hai ortodoxos, hai católicos, croatas... Claro, que eso era diferentes. A verdade é que ir en coche, cando vas en coche cos Balcáns, bueno, os pouco que fomos, sí que de repente ves eso, cando fomos por Macedonia do Norte, que de repente te atopabas aí un pobo albanés, coa súa bandeira albanesa, ali no medio. Entón, claro, cando ves por primeira vez, pues chamate a atención. O sea, dices, joder, aquí de repente, Kosovo é outra historia, non? Pero sí que en Macedonia do Norte sí que de repente vas co coche unha bandeira albanesa. Claro, porque é que sabes que pasa? Que eu esas zonas, sempre digo zoas, esas zonas, coñezoas porque, claro, eu estive no conflito de Kosovo. Claro, pues te coñezo. Pero estive facendo o cordón, non, eu estive facendo o cordón nun buque. Vale, estive facendo patrulla no Adriático. Nun buque. Entón, claro, nós nunca tocamos zona de conflito, obviamente. Un barco de guerra nunca entra en zona de conflito a atracar. Pero é o tema. Que, claro, Tranto, Durres. Sempre tirábamos a atracar cara ao sul de Italia. É dicir, Bari e Brindisi. Eran os dous puntos. Bari e Brindisi. Brindisi, claro. Que limonchelo tiñan en Brindisi. Sí, non? María, por que che gusta aquí? Bueno, Sabarís coñece moi ben. No, pero a Sabarís coñece moi ben esa zona porque xa é medio de Lid, como a quen di. Sí. Sí ou que? Sí, porque a miña parella é de Leche, cerca de Leche.
É do sur de Italia. Do sur de Italia. Super, o sea, é un andaluz de Italia. Exactamente. Porque tal cual. A mí pareceume, sí, sí, que a mí me pareceume moito iso. Os, bueno, sí, os norteños de Italia son máis serios, máis... No, ainda facía a broma onte a Jenny Dorf, que dicía que tiñan a coña esta de que as distancias interpersoais tiñan que ser un metro e medio, e dice, que mal os, do, os subtiroleses, non? Que agora van ter que pasar de falar a tres metros a falar a metro e medio. E tal, dice que, pues, teñen pinta sí, de ser sí. máis secos, máis serios. E, sen embargo, no sur parecían os italianos moito máis falangueiros, moito máis festexeiros. Sí, a verdade é que se parecen moito, o sea, non sei, o sea, sinteste eu, por exemplo, na familia do meu mozo, síntome moi como se estuvera na casa, o sea, como na miña familia, non sei. Non, o idioma é o único que marca un pouco a diferencia de que non estou na miña casa. Quer dizer, na forma de relacionarse, na forma de ser. Dinos aquí, Jenny Dorf, non entendo, entendedes vos eso? Pois está moi ben... Non que... Robot, será? O, sen gafas. Menos amable do sitio. Mm. Sí, pero vivín no, en no. Bosen, en Bosen varios anos. Bolzano, sí. E teño ah. un punto de vista menos amable do sitio. Boa noche, aí. Tampouco. Dinos... Nunca estivemos ali. Falamos dos no. sitios, pero non... No, estuve no, en Trento, tampoco. Pero tampouco... En Trento é onde está Jenny Dorf agora. Claro, pois pues, estuve en Trento. Dinos aquí a Eva que Carballo chega tarde, que lle parou o coche. Ai, Jesús. Vale, e que o seu taberneiro de cabeceira tamén é de leche. Ah, sí, mira. E a Jenny Dorf di que o robot era polo do podcast. Vale, que, ah. que está moi ben o podcast, pero que viveu en Bochen. Ah, vale. Ben, ia vos preguntar agora, no, despois das Balcáns, a típica pregunta que fago así a metade do podcast, levamos case 50 minutos, rapazas. Que falamos moito. Sí, sí, pero está ben, pero está ben. Porque este, claro. porque este podcast o non ter Patreon nin ter nada, non ten tempo límite. Isto pode chegar... A donde sabes, a cando nos durmamos en directo, non sei, algún día dormirei en directo. Hai un récord destes 24 horas de podcasteiro. Sí, eu, sí. eu tiña pues, ganas de facer algo diso, pero maratón, claro. Sí, un maratón podcasteiro. Fixe unha vez deso nadando. Maratón, 24 horas nadando. Eu nunca participei neso. Si chegara Doc Brown agora, María, sabes quen é Doc Brown, non? Sí. Ben, si chega Doc Brown agora mesmo, no DeLorean, a min gústame pensar que chegaría no que voa, porque faime máis gracia. Entón, chega no DeLorean e davos as chaves. Onde ides? Cando ides e con quen falaríades? Juan, pésate que non sei. Ben, Juan, que María vai pensar. Vou dicir algo moi friki, por tanto, que deixo outro día a Carlos Callón, foi moi bonito de ver como os seus pais se coñecían ou algo así. Sí, sí, sí. Que doi moi bonito, moi romántico, moi, non sei, moi profundo. Sí. E agora vengo pero... Va, vou dicir algo máis friki, pero non sei, hai unha película, non sei se coñeces, de Oliver Stone, a de Alexandre, eu son moi alexandrista, digamos. Sí, bueno, a de Alexandre, sí. En Macedonia, na que a película se xa un pouco longa demais, aburra en certo momento, pois sempre me deixo moi flipado. E sí, faise un pouquinho lenta, faise un pouquinho. E ademais, pensas que vai ser de batallitas, non, é todo sobre o complexo de Edipo que ten o coitado rapaz, o sí. Colin Farrell. Pero hai unha escena que me encanta que cando as falanxes macedonias entran en Babilonia e son aclamadas por a poboación local, entón debe ser un espectáculo vir dunha zona que era ser o fillo dun cabreiro de Macedonia e entrar na cidade máis rica do universo naquel momento e ser aclamado e chegar onde nunca chegara ninguén da túa civilización até ese momento. E unha estea espectacular. Entón andarías por ali. Andaría por ali, logo, non sei, picaríamos un mosquito e morrería de malaria, pero bueno. Sí, algo así. Sí, pero debe ser María? Espectacular. Joi, que non sei. Son tan... Non sou tan flipada aí Vou te axudar. Eu sempre digo que voltaría atrás con as cámaras e gravaría todas as historias que me contou miña avoa dende que eu tiña 4 anos. Sí, sí. A min gusta, sempre lle pregunto a miña nai, sempre, o sea, época os, por exemplo, gustaríame ser adulta nos anos 70, na época de cando morre Franco, a transición española e tal. Pois eu sempre lle pregunto a miña nai,
Porque claro, miña nai en aquella época pues estaba, era, miña nai estudió medicina, ¿no?, en Valladolid, entonces tuvo unha vida así, bueno, era unha rapazada un pouco e tal. Entonces, sempre pregunto moitas cousas a miña nai sobre cando, como era de pequena, como fixe para estudiar, como tal, como viviu na universidade aquela época e tal. Entonces, esa época sempre teño moita curiosidade, sempre, pues mira, iría aí a época, a vivir en paralelo a época, a vida de miña nai un pouco. Uh-huh. Non sei, así. Está ben, mólame, a min mólame. Eso, esas cousas que lle preguntas a tua nai terías que gravalas, créeme. Sí, terías, bueno, que gravalas. Pero teño as super... A ver, o sea, se me fas caso, a min se me fas caso, eu poñolle unha cabra a Lucía na fronte e gravo, sabes? Non-stop, cun cable... Un cable longo. No, pero... sí, bueno, meus pais, a ver, eu dicir, eu son unha persona que con miña, o sea, meus pais, por exemplo, así que como hai outras personas, acórdome sempre que había un anuncio de Nadal, desto de Ikea, creo que era, de que a xente, as familias non falaban entre elas e despois non sabían quen era o mozo de tal e onde nacera a nai. Eu a meus pais, pero sei perfectamente como se coñeceron, onde se coñeceron, como veu miña nai a dar a, porque miña, meus pais coñeceronse nunha verbena ao lado da miña casa, unha señora. Pero unha nai, unha muller de Castilla dos anos, nos anos 70 que iba a facer unha señora de unha chavala de Castilla nunha verbena na miña parroquia, sabes que? Entonces, sempre me pregunto, o sea, teño moita curiosidade por todas esas cousas. A mí fíxome moita graza cando me contaron, dime Juan, dime. No, que tiña que dicir que un dos vídeos que máis me chistaron do teu canal foi un no que falabas cos teus veciños, que eran señores maiores, preguntaban... Sí, os de conversa, os de cousas de vellos, sí. Sí, a mí encantame, además, estando en Bruselas, pois, escoitar falar un vello galego, pois, encantame. Despois, sí, estou o día en Galicia e non lle dou ningún tipo de valor. E iso que na zona... Porque todo ese coñecemento, esa cultura, vais perdendo. Tamén por culpa miña, por non lle dar valor cando estou alá. Claro, pero digo, eses vídeos están xurdiron por esa pena que teño, non, de non ter empezado, é dicir, eu vexo agora os rapaces que comezan a facer canles de YouTube con 18 e eu con 18 salía de marcha e tomaba tomaba historias por aí. Entón, claro, eu non aproveitei mentres miña avoa estaba lúcida a gravar a miña avoa. Eu teño todas esas historias na cabeza, sei, todas as historias do demo, xa contei algunha aquí na canle de Twitch, desas historias sobre o demo que me contaba, o demo e o Ferreiro, que o Ferreiro era seu avó, entón contábame esas batallas, non, e tal, sempre antes de dormir, ademais, e eu dormía plácidamente. Pero dame moita mágoa, no momento que eu comecei toda esta historia, no 2017, nos Países Baixos, empecé a pensar e dixen, jo, que pena non ter comezado antes, non ter seguido facendo vídeos dende 2003, que eu empecé a facer vídeos, non? E seguir gravando a xente que me rodeaba, a miña avoa que estaba viva por entón, que aínda contaba historias, non? Sobre todo, non sei se sabedes, pero os enfermos de Alzheimer como que teñen un período de lucidez final, non? No estadio 3, antes de pasar o 4, que xa é como que non coñecen a ninguén e empezan a ir con microictus, comezan a ir á cama xa, uh-huh, é dicir, sí. Empezan a tirar cara a encamar, non? Nese período anterior teñen como unha lucidez da súa nenez flipante, sí. É dicir, non sei por qué, pero o cerebro quédase como si foran nenos, non? Sí, sí, e contábache historias de cando ela era nena, de cousas que facía, non? E tal. E claro, e non teño nada grabado diso. E decía eu, jo, que mágoa e tal. E cando cheguei o primeiro verán de Países Baixos a Lobeira, collín a cámara, recén comprada, nova, uh-huh. e dinlle a gravar, e dixenlle, vella, que é, tal, non sei que, coa cámara aquí. Sabes? E é o primeiro episodio, é os vellos falando na pista, e eu chegaba recén operado do xeonllo, coa miña muleta, sabes? E por eso tardei tanto en chegar. Entonces, empezos a gravar dende lonxe, que se escoita, que tiven que subtitularlo porque non se escoitaba ben e tal, e empeza o vídeo aí empezou toda a historia de cousas de vellos, non? E parou cando morreu o home da vella, é dicir, aí acabouse porque dixo má vella, non saques máis vídeos e tal, que teño 3 horas aínda grabadas, pero claro, están aí, non, por respecto a ela tampouco os vou sacar, non? Entón, sempre digo iso, que eu digo que sempre tendería a gravar a miña avoa. Iría cara atrás e gravaría a miña avoa. Entón, María, que farías ti? A donde irías agora? Toda esta historia
para que nos responda pues eso, María. Sí, diría esa época, diría, no sé. A vivir, diría, 70. A ver los pais. Gustaríame, pero gustaríame vivir na época de dos 70. No sei, sempre me gustou a época, a transición española, a transición que se viviu despois da morte de Franco. Gústame esa época, non sei, teño curiosidade por como se viviron todos esos... Sempre, o sea, quero saber, sempre me pregunto aos meus pais como viviron todo ese cambio. E aparte, cada un ten a súa visión, cada un viviu de diferente maneira. Claro. Entón, gustaríame vivir en primeira persona todo iso. Entón, decídeme unha cousa, que está por vir? Porque cantas minorías étnicas, religiosas e lingüísticas temos en Europa? Cantos programas vai haber de Fora de Mapa? Non sei. As religiosas non lle gusta moito a xente, eh? Non? Non. Non. Non lle gusta moito a xente. Fixemos unha así únicamente bueno, de... Era unha minoría religiosa musulmana, entón igual non hai tanta empatía porque xa nos queda moi longe. Non sei, non tuvo tanta... Pero, buah, é moitísima. É que a máis é... Calquera pobo... Pero foi un episodio moi guai. Que contamos con Ourenza, que é o corresponsal del país en Turquía, que sabe a de Dios, ese rapaz. É que era moi bonito ese episodio. Pero a verdade é que hai unha chadela, o que pasa é que, claro, non vas falar dunha minoría que son... 1000 persoas, non sei, os... Pois acabaremos aí, porque ao final vai haber que tirar de... Pero podes falar de eventos, por exemplo, agora mesmo, que eu iba a ensinar antes, este libro, moi guai, Twice a Stranger, que é sobre o intercambio de poboación entre Grecia e Turquía no ano 1923, que é un evento moi importante, tanto para esos dos países como para os da zona, porque supón a creación de estados étnicos, cando antes, durante o Imperio Otomano, a identidade era fundamentarse na religión. Claro. Non en que eras grego ou turco, senón que eras musulmán ou eras greco-ortodoxo. Porque o fío desto teño unha pregunta. Agora que non hai ningún grego por aquí, ningún turco, asexando, nin lendo, vale? Quen creou realmente o kebab? Porque teño unha batalla aí interna. Un alemán, non? Pero teño unha batalla interna entre eles de quen é o kebab. Para, espera, que Juan está... O doner kebab ou o kebab en xeral? A ver, o doner kebab ou o gyros, non? Non, pero o gyros é grego, non? En grego, en Grecia, non? Non pode ser turco, sendo de porco. Claro, pero o estilo. É dicir, os gregos din que é deles, que eles inventaron a carne feita a brasa e cortada en cachiños e metida nun rolo de nun pan de pita, e os turcos din que foron eles. Eso foi un señor en Berlín que fixo o doner kebab, e despois, a partir de aí, penso que os gregos copiaron o pitagiros, que pa turistas. Os gregos auténticos comen souvlaki, que é un pincho moruno de carne de porco, con limón por riba, está riquísimo. Despois o pitagiros pois é como unha especie como de copia. É que os gregos son moito de dicir, non somos os auténticos, que en Grecia, conste que en Grecia son máis de tirarme a musaca, eh? A musaca que comen os gregos. Sí, é unha pasada, tío. Pareceme un platazo eso. É que é o que me gusta desa comida, que é moi vegetal e moi lixeiriña. Non abusan de moita carne. Pero, a ver, a maior parte da gastronomía deli é de orixe medio oriental. É verdade, pois mira, aí tedes outro tema. Gastronomía, as minorías gastronómicas. Sí. No, pero incluso hai libros da xeopolítica da gastronomía. Hombre. Como o kebab vai conquistando o mundo, o sushi, ou a pasta, a pizza. Pero a comida italiana... Sí, neste caso, eu penso que obviamente todo eso veu do Imperio Otomano, que foi o que... Claro. Levou todas esas comidas por toda esa zona de influencia. E despois, cada estado crearse, pois dixeron, non, isto non é só de toda a vida. Pero si musaca, hai na en Turquía, hai na en Grecia, hai na en Bulgaria, por caso, o mesmo co burek, que como a súa empanada, en Grecia son as pitas, pois o mesmo hai en Albania, ou mesmo na zona sur de Alemania, que está o Jagermeister, e despois teñen en Hungría, en Suiza, en tal, teñen os seus licores tamén do mesmo estilo, no? De maestro cazador, no? Que eran os licores que levaban para ir a cazar ao monte cando facía calor, cando facía frío, que digo. Claro, como iso? Non lle digas a un grego que queres un café turco. Porque se enfadan. No, claro. Un café grego. Porque imos ver. Que problema,
¿Qué problema hai? Dime ti, Juan, que estás máis posto nestas cousas, aproveito xa de paso, ¿qué problema teñen en Chipre? En Chipre, mima, pois teñen un problema que xa dura moitas décadas, que basicamente que un terzo do territorio está ocupado por a República de Turquía. Por tanto, ainda que ese tercio da illa pois ten un estado non recoñecido por ningún outro estado das Nacións Unidas, excepto por Turquía, pois teña a súa propia administración, etc. Pero non é recoñecido por ninguén e, segundo o dereito internacional público, pois ese tercio do territorio está ocupado ilegalmente. Pero, bueno, sempre hai a esperanza de que se volvan xuntar. Xa houve negociacións, incluso houve un referéndum no 2004, antes da entrada de Chipre na Unión Europea, e os turco-chipriotas votaron a favor de reunificarse e os greco-chipriotas votaron en contra. E en vez, a Unión Europea, en vez de dicir, ah, pois, si separados non entrades, porque non é plan, claro, hasta que non resolvades os temas non entrades, pois a Unión Europea deixou entrar tamén porque Grecia, non sei se isto é verdade, pero un lino, ameazou con vetar a entrada de todos os estados do leste que xusto entraron canda Chipre. Se Chipre non entra, ainda que se xa dividido, os outros, Polonia, Hungría, Eslovaquia, non entran. Porque pode ser que iso influíra en que Turquía non entrase? Tamén é un problema. Por exemplo, afecta as relacións entre a Unión Europea e a OTAN, porque Turquía é membro da OTAN, Pero non é membro da UE. Claro, si queres crear unha cooperación a nivel de defensa entre a Unión Europea e aí sempre vas ter, claro, os turcos sempre vas ter esa arista aí, sempre vas ter esa arista, claro. Sí, sí, pero bueno, visto como está o tema, Turquía non entra na vida na Unión Europea, pero bueno. Ya. Tampouco lle fai moita falta. No, eu nunca entendín eso, porque entrar a Chipre na Unión Europea. De feito, así como está. Estando como está. Fálanos, María, que... Son unha consiña. É moi interesante ir a Chipre e visitar a parte norte. Ainda que sexa cruzar a fronteira e ver a parte norte da cidade de Limassol, que é a única cidade europea que está dividida, como existíamos ainda na Guerra Fría. Moi interesante ver o barrio turco. Que curioso. Cruzar a fronteira, enseñar o pasaporte. Os escapes da miña moto son de Chipre. Non sabía que fixeran elí. No, deberonos de mercar alí e vendíos un tío en eBay alí, en Chipre. Ah. E viñeron de Chipre. Que non teñen pinta de fabricar moitas cousas en Chipre. No, pero deberonos de mercar alí. Debía de haber un tipo con unha Harley alí, mercounos alí e despois vendeunos. E merquei o seu. Teño o seu na casa posto. Como é iso, María, do entroido en Londres? Como foi? Pois, nada, aquí, o sea, a comunidade... sobre todo nova, galega en Londres, é moi activa, moi, moi activa. Entón, hai moitas, pues, xuntase moito. E agora hai, desde hai uns anos, unha asociación que se chama Rega, que digamos que xunta un pouco a todos, porque, por exemplo, aparte das peñas do Depor e do Celta, que hai aquí... Hai rivalidade aí. Bueno, hombre, rivalidade con cariño, que o fútbol, todos somos do mesmo lado, fillos dos mesmos. Rivalidade morriñenta, aí. Sí, rivalidade morriñenta. Entonces hai unha serie, o sea, non sei se coñecedes, pero está o Galician Film Forum, que organiza visionados de películas en galego aquí en Londres. Están despois crear un grupo que se chama Troula, que para crearon os seus pais e as nais galegos para que os rapaces pues xoguen en galego. Entonces, todo eso, digamos, que confluiu nunha asociación que se chama Rega, que organiza, pues, moitas cousas. Organiza, claro, ahora coa pandemia, pues, foi virtual, pero xusto antes da pandemia, foi o último entroido que se fixo. Entón, é moi chulo porque... De que ías disfrazada? Claro, que foi o entroido pre-pandémico. Entón, eu disfraceime de... Era a caza coronavirus, un pouco era eu. Porque aparte que fun a unha tenda que estaba ao lado do meu traballo, que o señor debeu de flipar, porque pedín que me dera un mono, un mono blanco, sabes, destes que salían na tele, estes sí. con todas as gafas e tal. Os traxes estes epis. Sí, sí, entonces eu fun, pero bueno, este non era epi, este era para pintar, porque era unha tenda de cousas, sabes. Díxeme, claro, non o tirei. De feito, cando poño as gafas esas, cando, sabes, cando estás limpeando con produtos así que son moi corrosivos,
poño as gafas sí. esas. Entonces o señor decíame, no, é que quedan poucos, quedan poucos porque ahora a xente, digo, a xente está de verdad comprando estes traxes para protegerse do coronavirus. Porque protege pouco, protege. Bueno, o caso que eu puxen o traxe, comprei as gafas, era a patrulla anti-COVID. Joder. Que había uns disfrazados de COVID, de corona, sabes? Facendo o xogo de palabras de coa corona, a coronita e tal. En plan, cando vexo as fotos digo, pero que inconscientes aí, nos sí, celebrando el... E vos que, Juan, tedes, hai comunidade en Bruxelas de galegos, hai facendo actividades e estas cousas. Bueno, o coronavirus parou bastante o tema. E ademais, pechou o centro galego hai 2 anos, creo, isto antes do coronavirus. Entón, ando que o centro galego era centro galego así máis ou menos, porque, claro, en Bruxelas non podes ter un centro galego que só se dedique a por cocidos e, eu que sei, a organizar pandeiradas. Obviamente non hai suficiente demanda deso. Entón, era unha especie de centro multicultural de todo o mundo, que estaba moi ben, un sitio espectacular no centro, e sempre había unha parte galega, pois había curso de gaita, había a veces exposicións ou conferencias, etc. O sea, había sempre elemento galego, porque ali hai a familia dos Palomo, creo que se chaman, que sempre foron xente moi activa a nivel de organizar eventos culturais, musicais, etc. E despois temos o Couto Mixto, que é un grupo de galegos, do que eu formo parte, anda que non estou moi activo, pero a ver se agora pasar a pandemia xa me meto máis, que o que fan organizar pois eventos culturais, pois como a presentación de libros, hai varios autores aquí en Bruxelas que publicaron libros, pois fan, organizan concertos, agora quería mostrar a Bayuca, pero non sei se o deixarán sair de Sudán. Bueno, falouse de traer a Bayuca, non sei que avanzadas están as negociacións. Sí, eventos do estilo. Fixemos, por exemplo, unha especie de mini festival de cans aquí, que tivo bastante éxito. O mellor, pois, facemos, ou fan, máis ben, porque un pouco participei, 2 ou 3 eventos o ano. Pois é bastante interesante. Está guai. Oes, contádeme... Que canles de YouTube ou de podcast ou de Twitch vos sorprenderon no último mes e medio, 2 meses? Dende o verán. Pensas tú? Así, máis ou menos. Estou moi desfocada. Está pensando outra vez. No, é que desde o verán estou bastante desconectada do mundo... É que non uso nin Twitter, creo. Desde o verán, creo que só uso Twitter para facer cosas do podcast. Estou bastante... Porque, fartei, dixo María, fartei. Bueno, sí, non tanto. A verdade é que empecé a traballar, tiña bastante traballo. Sempre, sin máis, non o... O sea, non o que escoito e o que vexo é o de que escoitaba e vía antes. Non ven así, creo. É que escoitaba e vías antes. Pues escoitaba, sobre todo, os meus podcasts que escoito son, pues, bueno, en verán tampouco había, bueno, Te con Gotas, Viaxantas, de Cris Terceiro, escoitaba capítulos por aí, soltos. Bueno, por exemplo, vin a entrevista a Serafín, a túa. Sí. Hai pouco. Eu penso que sí. A ti é que máis digo, Sí, o sea, ainda que Juan, seguro que te mira moito máis. Juan para moito. Sí, eu non tanto, mira, pero... Que bueno, aquí eu vexo na la... Amazán de Eva. Sí, a non que decir. O que máis me sorprendeu, además, foi sempre unha parte de rir, así que... Bueno, escoitei este último, que non me acuerdo como se chama. É que salvo as conversas, eu coido que salvo as conversas, aquí estamos para rirnos, É dicir, mesmo nas conversas tamén nos rimos abondo. Sí. Este podcast novo, escoitei un podcast novo, como se chama... Ay. Francamente cariño. No. No me lembro. ¿De qué? De falan, as veces que escoitei eu falaban algo de cine e tal. Ai, sí, home, que ten un logo como da Xunta, pero mal. A autoridade que competente de John Amil, Janito. Exacto. Que non me salía o nome. Malvada profe. Bueno, pero eso sí, Malvada profe. Matar a outra persoa que está no podcast porque non me lembro do nome. Sí, sí. Como se chama? De Cultura Pop. Como se chama? Sí, autoridade competente. Sí, sí, a outra. A rapaza, sí. Pode ser Sandra, algo.
Ay, que no me sale, no me sale. Así, me, así morra. Bueno, bueno, da igual. Pero é ese o último podcast, que escoitei, así que non o escoitaron nunca. O que pasa que pararon tamén no verán. Sí, sí, eu escoitei non xisto antes. Por eso digo que despois do verán non escoitei así nada novo. O único, a última cousa que vin en Twitch foi foi a ti. O sea, sí, a Serafín. A Serafín. É que non sei a Sabarís, penso que do meu estilo, pero ver unha persoa xogar é que non lle atopa gracia. A ver, a min depende que xogo, depende que persoa, tamén me chista, eh? É dicir, eu teño visto a Hanabi Alfredo xogando xogos de medos, porque a min gustaba, eu era da época da PlayStation, cando no era Resident o Resident Evil o primeiro, e eu lembro os sustos que me daba o Resident Evil, no, e ver a o Alfredo xogando a estes xogos de medo modernos que hai agora, que dan infinito máis medo que daquela, non? E poñelo de fondo, mentras estaba editando cousas ou tal, non? Pues prestábame. O que pasa que é unha trampa, porque poñer o Twitch, ao final, é a trampa de polo de fondo para tal, non vou comentar, só vou escoitar tal, pero ao final acabas indo a comentar e acabas non facendo nada máis. Sí, que eu teño que dicir que cando xogo o Hellraiser, aí sí me flipo un pouco. Gústame... O Hellraiser é este de tipo Risk, ¿no? Que ten o mapa de... Non, o Hellraiser é de identificar onde estás... Nun lugar completamente aleatorio moito... de Galicia ou do mundo. Como se chama? Pues de moito... A Quechera Papá e o Madialevo e tal. Madialevo é o que máis fai, sí. E xa que mencionei a Quechera Papá, pois pues, gustame bastante o Baleiro Perfecto. A min gustan os dous, o Baleiro Perfecto e o Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro a min gustame moito, porque son historias inconexas, son historias... raras, no, que se atopan eles e tal, e o Baleiro Perfecto é máis temático, máis, pois, unha temática e o análisis que van facendo mola. Controla moito, falan así de un punto de vista así moi teórico, sí. Non é só en plan catro frikis dicindo, pois o Capitán América Claro, non é Fran da Loeira falando do que recorda, no, eles preparan a historia e si falan con coñecemento de causa, porque aparte son coido que prácticamente todos, menos o... No, todos son filólogos. Entón falan con coñecemento da historia e do que falan, non? Sempre falan aí de... Meten estas palabrejas raras. De feito, o primeiro episodio de Baleiro Perfecto foran as ucronías, e eu aprendín, nese programa, aprendín o que era unha ucronía, que eu non sabía. Que era este... Que pasaría así, non? É basicamente o que pasaría así, non? Contanche unha historia, pero ao final cambia. Con respecto á historia real, unha cousa así. Pero bueno, non teño nada máis que preguntarmos, só dicirvos que promocionedes aquí o Fora de Mapa, por favor, que é un programa moi chulo, moi chulo, moi chulo, que a min engánchame. A min o Fora de Mapa, a Cris na Viaxantas, bueno, é que escoitaba moitos, pero... Algo a canteira en Bruxelas, como podes ver. Cris, claro que... Tens que invitar un día a Cris tamén. Sí, sí, virá. Cris pasará por aquí. Además, eu quedo de vez en cando ali en Bruxelas. Para latricar, ¿no? Para darlle a lingua, ¿no? Aí rexoubeo, aí rexoubeo, Juan. Dicámonos de podgalego, aí. Estou a brincar. Non somos todo corazón e armonía. Cando volveredes? Vedes vos nalgún momento voltando a Galicia? Pois no Nadal, veremos, non supoño. No, digo, voltando... Ah, definitivamente. Sí. Pois, yo non lo sé. Vese difícil. Definitivamente, a ver, que eu, claro, teño unha vida en parella un pouco complexa para voltar a Galicia. Sí. Ti tamén. Eu estou igual. Pero bueno, é que houve moito. O sea, eu... A ver... Mira, eu hai pouco, non sei que me preguntou nunha entrevista que como era a emigración agora e tal e cual, e digo, joder, que emigrar agora é facilísimo. Se o comparas coa xente que emigraba, claro. Cos, non sei, con... É que non ten... En 2 horas está unha casa, no avión. Claro, antes, o sea, pegábanse tutes, a min contaba má bella que cando foron as Ardenas, estiveron nas Ardenas de leñadores, que fora un tute de bus dende Ferrol ata as Ardenas. Nun bus, Claro, é que é menos, moito menos traumático e, ademais, é que nunca estás fora da casa, realmente. Eu, por exemplo, falo con meus pais todos os días, obviamente porque a tecnoloxía o permite.
Entonces, no es traumático, no estamos afeitos a andar de paseo. Por ejemplo, mi pai foi, emigrou a Alemania con 19 años, creo, 19, 20 años. Imagínate ir desde una aldea en las montañas de la frontera con Portugal a irte a Bochum, que es una ciudad de la primera potencia económica posiblemente más moderna de Europa, en Alemania. Claro. Sin conocer la lengua ni nada. O sea, como, no sé. Entonces, debe ser todo Sahara para Galicia. Un choque cultural enorme. Entonces digo, visto todo esto, que teño algo en la gorxa, visto todo isto, todo o que xurdiu durante esta pandemia, que concluímos hoxe? Bendita pandemia ou maldita pandemia? A ver, eu teño que dicir que este ano foi espectacular para min porque fixen o podcast con un Sabarís, entón ahora somos amigos máis queridos, ¿no? Que nos vemos máis. Bueno, que nos falamos máis. Nos escoitamos máis. Bueno, pero antes o mellor falábamos unha vez cada dúas semanas e agora prácticamente todos os días. Entón, pues, mira, xa, xunto máis o podcast, a pandemia, tal. Ademais, pues, incluso perdín peso, a pandemia. Co podcast. Pelo. Ah, pensé que era co podcast. No, co podcast non. Co podcast. Foi todo gracias ao podcast. O podcast. incluso arranxei unha moza durante a pandemia, así que... é que tú... Contente que a pandemia... É dicir, entón, a conclusión... Son un gañador da pandemia. Aparte, digo, aparte a xente que morreu, que enfermou, que, no, que tal, eso sempre é malo, non? Pero entón, para ti, bendita pandemia, non? Foi un período bon. E aforrei, ainda máis, así que... E aforranse gartos, porque non viaxas, claro, sí. Bueno, agora viaxas. E ti, María, como ves? Como son moi de nin branco, nin... A ver, a pandemia foi moi triste, realmente. O sea, sí. Sigo... O sea, hai un... Eu vexo, hai un pozo de tristeza realmente, de tristura, en xeral, ainda que a xente este... Eu a veces penso, non sei, a ver, tamén na meña... O sea, non sei, fonse personas tamén, non só por... Non, xente querida e tal, non pola pandemia, pero sempre pensas un pouco. Dá a sensación de que todo isto envolve un fío de tristeza, non sei, de como de tristura, e aí, non sei... Esa parte foi moi negativa, en ese sentido, como que hai un pouco un pozo aí de tristura. Quizáis, ¿no? Esa tristura afectou máis a sociedades como a española, que éramos moito máis abertos, que as sociedades quizáis como, por exemplo, a alemana ou as das penínsulas escandinavas. Bueno, aquí non afectou nada, porque aquí pandemia poca. O sea, pandemia, moita. Cando dices aquí, a que te refires? Inglaterra, específicamente en Inglaterra. Non quero meter aos galeses e aos escoceses que... Pero por específicamente en Inglaterra. Porque tiveste ese... Aquí non hai restricións. Aquí o 19 de xullo se acabou o coronavirus. Non queren saber nada e agora teñen unha variante nova. Sei, no, a ver, hai moitos casos, pero... o sea, eu creo que a xente pasou desde o primeiro momento do coronavirus. O sea, había moito negacionista, María, en Reino Unido. Home, non sei, a ver, aquí nunca foron obligatorias as mascarillas no exterior, pero que aquí non existe o concepto de mascarilla no exterior, nos supermercados aínda hai xente que leva, no metro, por exemplo, xa non leva a xente a mascarilla. O outro día subimos no metro e íbamos a mitad. Non sei, a mitad un vagón cheo de xente, a mitad por aí. Eu é que... 40%. Eu é que, dende que empezou a pandemia, lembrábame sempre dunha serie que vira hai moitos anos, canadiense, de un centro de epidemias, destos, un centro de investigación de epidemias e toda a pesca, que o prota era un tipo así de pelo longo, loiro, non encontrei en ningún sitio para compartila, nin para volver vela, pero trataban eses rollos de... contaminación por, como se chama, cando te contaminas tocando as barras ou tocando algo ou tal, contaminación por non sei que tropos, algo tropos, que as cousas que contaminas sen querer porque te tocas a cara, tocas algo e logo ven alguén e toca ese algo e tocas a cara, entón contaminaste indirectamente e tocaba moito ese tema, esa serie, era curiosa, eu vina, a min gustoume moito, pero ni me acordo do nome ni me acordo do actor, ni me acordo de nada. Tenía que buscar. Rapaces, rapazas, nada máis. Moitísimas grazas aos dous, a María e a Juan, de Fora de Mapa, o único podcast polo de agora,
que toca o tema das minorías europeas e que siga por moitos anos. Gracísimas. Esperemos. Por estar na Lobeira. Grazas a ti por invitarnos. Por invitarnos e por os contidos que fas, que son moi guais. Sí, e por acompañar a xente, que sobre todo o que fas, a xente que estamos fora. Moitas grazas. Sí, sí. Eu con estas cousas, parece que non, pero a min isto xa me dá para facer 3 ou 4 capítulos máis, calquera cousa. Sabes, estas cousas non... O día que me patrocinen xa verás ti. Mira, como nós, que andamos buscando patrocinio, ¿no? Oh, pues, pues esta rapazada anda buscando patrocinio, a ver si, si se estira alguén e lles fai aí un patrocinio, ainda que seña pequeno. Nada. Eu non quero. Eu quero ter o meu produto aí feito. Despois ando a comprar libros que alguén os financie, que se non ando aí... Te lo financie... Compramos igual. Por eso... Aparte non son todos da mesma editorial, Juan. Non podemos estar sponsorizados por Editorial Galaxia ou que for. Claro. Bueno, pois ata aquí chegou a conversa con María Savarís, xornalista, Juan Dos do Rei, politólogo, ambos tras o podcast Fora de Mapa, que é un podcast que divulga sobre as minorías étnicas, religiosas e que outra cousa, lingüísticas na nosa Europa. Moitas grazas por vir aquí, xa vos lo dixen, e a vos grazas por estar aí. Vémonos noutra e apertas. E agora é o momento que imos facer a raíz. Agora é o momento que imos facer a raíz, non se me vayan, e imos iniciar unha raíz con 4 espectadores que tiñamos. Dios, que pouquiños hoxe, como se nota que está o Iago e, claro, Orgullo Galego, TVG, Ciencia e Tal, Miguel Fieiro, mi madriña. Oiga, eso, pero hai unha xa de xente aí. Pois deixo vos elixir. A ver, a xente... Ah, vale. Sí, a xente que está no chat. A xente que está no chat. Sí. Claro, María, imos facer un asalto, imos mandar as 4 persoas que deben de ser, realmente non son 4, son 3, porque hai un bot tamén. Entón, as persoas que están no chat, imolas mandar a donde digades. A TVG, a Orgullo Galego, a Miguel Fieiro, a Ciencia e Tal ou a Moixiño. A todas. No, a todos non podo. Ten que ser un. A todos. No, digo que a todos os que nos están vendo. O sea, que claro, estaban... sí, as 4 ou 5 persoas que deben de estar por aquí. Veña, Sabeiros, foi tú, que tú és a daña experta. Entón, TRTVG, Orgullo Galego, Miguel Fieiro, Ciencia e Tal... TRTVG non. Ou Moxiño. Pois, a Orgullo, non, Orgullo Galego, non. A ti, ti que dís? A mí, vale, me ven, Orgullo Galego. Venga, pois Orgullo Galego. Imos iniciar a raíz, que están falando sobre as ánimas e estas cousas. Bueno. Ah, mira, moi interesante, as ánimas. Sí, nos anda acompañando. Unidevos aí. Que lle dixe, non estamos en directo, non? Estamos en directo. Estamos en directo ainda, non rexugues. Quería dicir unha cousa. Bueno, agora sí, adeus. Chao. Chao.